Mariscadores e mariscadoras de Noia volveron hoxe á actividade. A remisión da toxina permitiu a apertura dos bancos marisqueiros que levaban máis de 20 días pechados. O berberecho volve pasar pola cinta clasificadora da lonxa de Testal. Alegría contida en Noia, tras a reapertura da campaña marisqueira, que se vira paralizada dende o pasado 4 de outubro por mor da toxina lipofílica. Preto de 4 semanas levaban sen traballar, que caeron como unha lousa, entre as 1.600 persoas con permiso para traballar na ría de Noia, e que malía estar amarrados a porto deben pagar a seguridade social e afrontar a vida diaria sen ingresos. A apertura da campaña supón un respiro para estas familias. Esta mañá mariscadores e mariscadoras voltaron á ría, onde puideron realizar novamente a extracción do bivalvo. A faena realizouse sen incidencias entre un ambiente de satisfacción. Ben, custounos porque xa nos subiu o mar para arriba, pero bueno, aínda nos deixou traballar, aínda ben, como ves, aínda fixemos o cupo. E bueno, aínda moi ben, non hai queixa. Hombre, xa tiñamos moitas ganas de empezar, porque parece que non. Isto é ouro para nós, é do que vivimos. Si estábamos pagando o seguro, é sin cobrar nada, entón iso todo vai a conta do que xa tiñamos aforrado. Traballamos nunha zona, porque non teremos a seca grande, traballamos nunha zona que, bueno, contra a terra é un pouquinho máis pequeno, máis afora máis grande, pero bueno, non hai que xa. A verdade, ainda que ver que día a máquina, por ahora, ben, ben, bastante ben. Moi contenta, sí, moi contenta, porque perdemos moitos cartos esta temporada. E ben, a ver se recuperamos agora algo. Mas o berberecho estaba lle valendo bastante ben, cando pechá. Sí, moi ben, non sei, agora que preciso collerá. Se collerá mesmo, pois mira, está para nós aí. Os traballadores do mar miran ao ceo e ao vento, temen que baixo estas condicións meteorolóxicas atuais, a toxina non tarde en volver á ría. Sí, sí, a ver o que dura tamén, porque o tempo non parece que... Pero bueno, ben. Tenho medo a que volva... Sí, a ver, non hai vento, hai calor, a ver se ven as chuvias, se ven o vento, e vamos máis tranquilos xa. Por agora, a ver, mentras dure... O peche da campaña marisqueira, o bivalvo, cotizaba a alza na posa. Agora os mariscadores e mariscadoras agardan que o prezo sexa similar que no momento do peche.